Esta tarde imos coñecer a historia da Fundación Igualarte, unha ponte directa entre a formación artística e o mundo profesional para acróbatas, bailarinas ou xoieiros con diversidade funcional. El objetivo de la Fundación Igualarte es la profesionalización dentro de distintas, digamos, formaciones artísticas. Y Vuelta y Media llegó como una cosa de una ilusión absoluta. Este proxecto naceu xa fai, non sei, 8 ou 9 anos e todo é gracias a Vanessa. Antes tivemos un espectáculo de danza no que eu colaboraba con outro chico, Dani, e Vanessa viuno en vídeo. Y me encantó el espectáculo que hizo Dani. Y yo quiero probar. É unha chica moi traballadora, aunque algo lle custe, sempre vai intentar traballalo e sacarlo adiante. Empezaron a jugar, a ver, y apareció todo un esplendor espectacular por parte de Vanessa, ¿no? Lo que me gusta es estar aquí, me gusta hacer acrobacias. Y bueno, y después la incorporación de Alex y la incorporación de Olivia. Pois Alex chegou a fai 3-4 anos, tamén ven da área de danza daqui da Fundación. Empecé a ver los típicos vídeos de YouTube en plan acróbatas haciendo piruetas, de cómo se subían a las sillas o cómo se subían unos encima de otros y dije, esto quiero probar. Quere probar, o bo que non ten nada de medo e se ti lle propós algo, pois fíase de min, que iso tamén é moi importante neste caso. Si no puedo, al menos inténtalo. Fui avanzando, fui poco a poco y es como hacer las acrobacias como si fuera un acróbata de verdad. Pois Olivia é un pouco máis reservada, pero sí que é certo que tamén eu diría que é unha persoa que creo que teñe esa capacidade de estar ben concentrada no que fai. Cuando entré a la fundación, pues yo estaba en clase y pues Guachu me sacó porque me quería preguntar si quería ensayar una acrobacia con ellos. Y pues yo dije que sí por probar y me salió bien. Yo creo que lo que comparten Alejandro, Olivia y Vanessa es el deseo de mostrar su cuerpo, ayudar a su cuerpo y transmitir. Cuando te miran te puedes mirar, si no te miran no te puedes mirar. Actuamos en el auditorio de Vigo y al principio ya tenía los nervios ya a flor de piel. Sigue habendo moita mirada de un pouco de condescendencia ou de paternalismo, de ai, que ben o fas. Tú tienes que ir y verlo y por supuesto después juzgarlo y criticarlo. Uno termina y ves el escenario aplaudiéndote y levantándose, ya notas como un... Os tres crécense no escenario, crécense... A todo o mundo lle gusta un aplauso, así que cada vez van a máis. Pois queda claro que o corazón de Igualarte está no seu alumnado e hoxe imos presentar algún deles que están no plató do Quen anda aí. Hola Vanessa, que é bailarina. Que tal? Sí, boa tarde. bien. Temos a Olivia, que é bailarina e xoieira, é verdade? E logo está Alex, que é acróbata. Moi boa tarde. Muy e, por buena suposto, tarde. Guachu, que leva 20 anos nesta fundación e que tamén é acróbata. Sí, estou aí, Que traballando. tal? Que ten de especial Igualarte? Aparte do corazón do alumnado. Eu creo que o que ten de especial é a súa filosofía na maneira que temos de pensar que o arte é un dereito para todos e que todo o mundo ten que poder disfrutar, que todo o mundo pode exercer, xa dunha maneira máis profesional ou unha maneira máis lúdica, pero sí que é un dereito o feito de poder expresarse e o feito de poder disfrutalo. Claro, falamos de alumnos, pero falamos de artistas tamén, porque na escola tedes e na Fundación unha ponte para ser profesionais. Eu estaba escoitando atentamente a Alex, acróbata, que dis que pasas moitos nervios antes dunha actuación. Bastante. De hecho, cuando empecé, hace 3 años que empecé con Watch a hacer acrobacias, empecé en el primer auditorio Mar de Vigo y era estar solo atento a lo que él me decía y decir, solo es
el escenario y tú. Nada más. Y aí chega a calma. Y ahí, Claro. cálmate, cálmate. Y yo empezaba a temblar y se me notaban los nervios, porque hasta temblaba. Pero esos nervios son vos. Guachu, todos somos artistas de algún xeito, non? O arte permite que amosemos a nosa verdadeira faciana sen etiquetas? Sí, eu creo que sí, eu creo que todo o mundo ten ese punto que quere expresar algo. A clave é encontrar de que maneira, se o encontras o podes disfrutar, sobre todo, para min o máis importante creo que o disfrutes. Entón, porque se non o podes disfrutar, eu creo que xa non vas a expresar o que ti queres. Entón, eu creo que esa é a parte que por eso estamos aquí, por eso eles que vir a acrobacia, porque son os que o máis o disfrutan. Entón, mentras que outros, pois o que disfrutan é a parte de música. Entón, pois son os que se especializan en música. Cando chegan ali, eles din, quero facer isto, ou vos reconducídelos dependendo das súas actitudes ou aptitudes? Claro, eu creo é un compendio. Eu creo que a todo o mundo nos gusta un pouco o que mellor nos sae, e ademais, iso non quere decir que non podas disfrutar de outras moitas cousas. Eu podeme gustar moito cantar, pero non vou cantar, vale? Canto na ducha, o paso ben... Non fas acrobacias coa voz. Exactamente, en cambio, pero sí podo disfrutalo nun karaoke ou así, Claro. pero a nivel máis profesional sí que intento facer o que mellor se me dá. E non sei, Vanessa, Olivia, Alex, que disfrutades vos máis? As clases, aprender, diferentes disciplinas ou despois o contacto co público? Yo diría que después, cuando ya hemos hecho la clase o hemos actuado, el público, que es lo que yo al menos es lo que veo cuando estoy con el público actuando. Esa reacción do público, non? Claro, Como acollen sí. o voso show, o voso espectáculo? A retroalimentación. E Vanessa, ¿Qué? que é o que máis che gusta a ti? A mí me gusta cuando estoy en multimedia y también en Combay, con Irene. Vuelta e media. Vuelta y Vuelta en media, media, es el, chamamos o grupo de acrobacia. es el nombre Ah, vale. del Cantos bolos facedes o ano? Cantas actuacións tedes? Pois, home, depende do ano. Por exemplo, este ano, pois, debemos de facer 6 ou 7, polo menos. Caramba! Foi un ano, o mellor, un pouco máis baixo, porque estamos preparando un novo espectáculo no que estamos os 4. Bueno, de feito, a pequena actuación que faremos logo, pois, un trociño de cousas que estamos empezando a probar para montar. Entón, tamén necesitamos un pequeno espazo de ensayo, de tranquilidad para montar o novo espectáculo. Claro, hai que preparar os espectáculos. Preparádelos entre todos? É cousa dos profes ou é cousa de todos? No, los preparamos entre los 4, pero también para, digamos que, ¿cómo se diría? Para tener también claro lo que es tener más contacto al público, también hacemos que nuestra gente de la fundación haga también de público. Ah, vale, sí, señor. Olivia, Sigues probando. o arte é un xeito de mellorar a calidade de vida? Olivia riu. Sí. Tremenda pregunta. Ti crees que sí, Olivia? Sí, Sí. Por certo, ti faz xoiería? sí, E iso fixestelo ti? O que levas posto? no. Ah, Pero si non o isto fixo sí, ela, isto sí que o fixeste, sí. non o fixo ela especificamente, pero é do grupo de É do grupo. xollería de Vale. xollas Unha chulada, total. Esto es el grupo. Tanto iso, como os meus pendentes, Qué como bonito. os de Vanessa, tamén. Guachu, todas estas funcións, todo este esforzo aspira a que poidan adicarse tamén profesionalmente, non? Sí, eu creo que non só eles, o sea, eu creo que todo o mundo que empeza un pouco a intentar profesionalizarse no ámbito artístico pretende poder vivir delo. Non todo o mundo consigue, e non por eso son menos profesionais.
Entón, eu creo que nós, en todas esas actuacións, obviamente, pois cada un cobra a súa parte e todo, entón é o seu soldo. Se hai máis, pois perfecto, moito mellor. O próximo bolo á vista para que o poidamos anunciar. O temos en Carballo o 3 de decembro. En Carballo o 3 de decembro. Sí. Logo temos aí algúns que chámanos moitas tamén de algunhas galas e cousas así, onde queren algunha peza un pouco máis pequena, e tamén imos. Pero a verdade é que ahora mismo non recordo cales poden ser esas galas. Sei que teñemos unha Bueno, pero por aí, igual damos pero tempo para que busquedes, Carballo. porque hoxe Vanessa, Guacho, Olivia e Alex non viñeron sós, e non moi ben acompañados, Raquel. No. Pois sí, Juan, apuntabas antes ben, estamos falando de alumnos, poderíamos falar de artistas, e aquí estou con outro artista, Álvaro, moi boa tarde. Boa tarde. Que vai formar parte dese elenco de Igualarte, que nun anaquiño nos van facer unha actuación chulísima, que xa me estivo contando un pouquiño de que vai sorprender. Álvaro, teñoche que repetir a mesma pregunta que xa contestaron os teus compañeiros. Que é o que máis te aporta en Igualarte? O momento no que te estás formando, adestrando duramente, aprendendo, o momento no que te subes a un escenario a toparte aí co teu público? Aprendiendo. Ai, disfrutas máis o proceso que o propio momento do show. Bueno, también lo disfruto. También disfruto viendo al público también. Porque ti formáchete en materia de acrobacia, tamén me comentabas que toca o piano, es músico tamén. Sí. Sempre tiveche este tipo de inquedanzas así artísticas e creativas? Ou foi a raíz de coñecer a esta xente da Fundación de Igualarte? De conocer a la gente de la Fundación. E como mellorou a túa vida? En que aspecto? Para empezar, sei que gañaste moitísima confianza en ti mismo, de ver Sí. que eras quen de facer cousas espectaculares. Sí. Que supuxo iso para ti? A mí supuso una buena experiencia, la verdad. Pois tes que ir quesendo porque nun anaquiño tes que unir os teus compañeiros para esa actuación, e polo que me comentaba aquí Álvaro antes, Juan, bueno, pois en Igualarte aprenden e fórmanos en materia de artes plásticas, de danza, de acrobacia, pero sobre todo lles dan ferramentas para o futuro, que é importantísima. Dicía Valle Inclán que o arte serve para pasar o inverno porque o arte é sempre primavera. Ou seja, o arte permite florecer, non, Guacho? Sí, sí, eu creo que sí, eu creo que no momento que estás disfrutando, xa sexa como espectador ou facendo, eu creo que é un punto no que ti evadeste e no que estás moi a gusto contigo mesmo, inda que teñas os nervios, como ten Alex e como teño eu, ou como temos todos antes de sair, eu creo que no momento no que estamos actuando, aí xa é disfrute e os nervios marchan e estás aí, sexa o que teñas ao redor. Que maravilla, Os nervios fora porque toca prepararse para a actuación. Eles disfrutan actuando, nos queremos disfrutar con eles. Estades cómodos aí os catro? Sí, bueno, un pouco xuntiños, pero sí, é máis grande que... Digo isto porque eu vi o ensaio e son uns fenómenos, conta moitas cousas o que imos ver, será de contadiño, veremos actuar. Y son una locura. Claro que sí. Xa nos está cebando, Sí, Alex? sí. Pois Que imos Alex ver. era un deles, pero lesionouse Claro, xusto a no semana último pasada. momento. Que estás contando? Que pasou? Me lesioné, sí. Hombre, porque andades facendo acrobacias, normal. No, esta vez me lesioné intentando hacer una acrobacia que por fin me había salido con él. Sí. Y al final, el cuarto metatarso me lo destrocé. Bueno, pero vas mellor agora. Ahora voy mejorando. Sí, señor. Bueno, pois Edo se descansa porque está lesionado, pero os outros non. Facemos unha pequena pausa, veremos esa actuación maravillosa e de contado tamén estamos con Isi, que vai seguir repartindo cartos pola estrada.